Ben, moi boa tarde, moitas grazas pola vosa presenza, non? E moitas grazas tamén polo convite e parabéns a todas e todos polo feito de que estas xornadas se estean a realizar, non? Non sei se lestes esta saga tan de éxito que é Harry Potter, non? Ainda onte botaban unha película en televisión española. Hai unha personaxe que penso que é das máis interesantes desta saga, polo menos aparece nalgúnas adaptacións fílmicas, aínda que cun contido menos revolucionario, non, do que ten realmente na obra literaria, que é a personaxe do Dobby, non? Porque realmente nesta saga, a pesar de que nas adaptacións da Warner non hai eses contidos aí, sí que no que son os propios textos literarios hai realmente aspectos sociais moi interesantes. A personaxe do Dobby, un trasno doméstico que aparece no segundo dos libros, ainda que despois terá máis protagonismo, non vos vou contar nada para quen non o lesedes, pero o Dobby, como todos os trasnos domésticos, ten que seguir as ordes que lle indica o seu amo. Pero o Dobby, de calquera xeito, a diferenza de outros trasnos domésticos, é un trasno que quere seguir o camiño da liberdade, un camiño de defensa dos dereitos de outras persoas, máis alá do que é o seu malévolo amo, non? Entón, sabendo que hai moitas normas que lle indica que son inxustas, el tenta subvertelas. Pero claro, o Dobby, cada vez que tenta subverter esas normas, o que fai é castigarse a si mesmo. Sabe cada vez que fai algo, desobedece a voz do seu amo, el autolesiónase, el máncase. Cada vez que fai o camiño da súa propia liberdade, o Dobby é el mesmo quen asume a responsabilidade de castigarse a si mesmo, por facer aquilo que o seu supereu, podemos dicir, en termos psicanalíticos, lle di que non debe facer. El é como diría tamén o poeta, un habitante da culpa, non? Máis a dos termos psicanalíticos tamén podemos falar disto que se ten dito tantas veces, non? Da síndrome de Estocolmo entre a persoa que está raptada e o raptor ou a raptora, non? As ligazóns que se establecen afectivas de pensamento, como é a propia persoa secuestrada ou trasno doméstico, se queremos, utilizando outra metáfora, quen asume realmente o seu papel de represión, non? De realmente de adxudicar, de xestionar o papel normativo. A onde quero ir con todas estas metáforas? Non me estou referindo ás persoas que poidan non ter consciencia lingüística, non? Que están, tampouco non hai dúbida, nunha situación de maior fragilidade, senón que sobre todo penso na nosa situación, de nós mesmos, non? De nós mesmos como persoas máis concienciadas sobre a situación lingüística, como activistas tamén na medida das nosas posibilidades, un nós tanto a nivel individual como tamén colectivo. E vémolo nestes días, nesta semana, sobre todo desde 1 de marzo, con moita maior forza, esa idea de que hai unha culpa, unha responsabilidade que é nosa cando a situación non vai ben, non? Nesa tensión que hai entre defender a liberdade e a igualdade e tamén obedecer ao amo. O amo, se queredes, con mayúsculas, non enfadar a este amo, non? Ben, porque discursos que podemos escoitar e que nos pasamos, non? De escoitar, ou ás veces o que pode ser moito peor, o que non son os discursos conscientes, senón que de alguna forma están inconscientes como sobreentendidos, non? E que nos pasamos no bipartito. A realidade, xa pola mañá comentamos, non? Que dicir que houve acertos, non? Houve cousas que se fixeron correctamente, que tamén temos que recoñecelas, non? Tampouco nos podemos fustigar aínda moito peor que o Dobby, non? Pero tamén é certo que hai moitos erros que tamén temos que recoñecer que se cometeron. Non podemos asumir ese discurso de que for desde o bipartito ou for desde as administracións que goberna o BNG ou for desde as organizacións ou de diferente tipo, non penso só na Mesa pola Normalización Lingüística, organizacións de máis diferente tipo que defenden a normalización da lingua, pois que defenden a isto que chaman que é o mantra tan repetido na actualidade da imposición. Esta idea tamén de que somos agresivos, non? De que, claro, nesta campaña de demonización que hai xa así contra a Mesa pola Normalización Lingüística, non? Pois é que a Mesa envía cartas ameazantes, non?
E como podemos ver, como moitas veces, mesmo xente, e nós mesmos, defensores da lingua galega, estamos en contra ou escoitamos críticas contra cartas que o que piden é que determinada administración cumpra a lei, ou que determinadas empresas deixen de acosar os seus traballadores por utilizar o galego. Lembremos que, por exemplo, toda esta campaña de demonización que pudemos ver nos medios de comunicación convenientemente animada, se iniciou despois de que unha imprenta da Coruña, a imprenta por ben, lle dixese a unha familia que quería bautizar, facer o convite do bautizo do seu pequeno, quería facelo en galego, e lle dixeron que se quería facelo en galego era un sobreprezo. E outra parella que quería facer o convite de boda en galego, que afortunadamente, mirade cousa boa tamén, alegrémonos, na Coruña un convite dun bautizo, un convite de boda, e pedirono en galego. E porén, esta empresa pedía, como se a tinta en galego fose máis cara. Entón vemos como a partir de aí, porque non estamos falando de, non é que se lo tenemos que corregir, non, xa cun USB, xa lle daban o texto, non? E porén, cobraban como se a tinta en galego fose máis cara. E vemos, no entanto, como hai moitas veces xente de nós que pode criticar o simple feito de que se envíen cartas, por exemplo, solicitando que se cumpra a lei ou que se deixe de discriminar. Obviamos, por exemplo, xa na miña intervención pola mañá no coloquio xa comentaba, esta entrevista de Ramón Villares que parece que se contradía a si mesmo respecto das declaracións anteriores, na cal, igual que outros nomes salientáveis da cultura galega, pois din que a lingua galega hai que defendela, pero sen manifestacións. E que me remite, que me recorda, desde logo, esta cita de Robespierre, dos que queren facer a revolución sen revolución, unha cita traída a análise da actualidade por este famoso filósofo, pensador esloveno que é Slavoj Žižek, que lembra como hai moitos intelectuais de esquerdas que falan da revolución, pero sempre cando sexa para falar en libros, pero como un aspecto testemunhalista, pero nunca para que na realidade haxa transformacións sociais. Unha revolución sen revolución que podemos traducir ao noso caso como unha normalización sen normalización. Houve pola mañá xa unha boa serie de exemplos que puña a nosa compañeira Pilar García Negro, eses casos que podemos ver deses chamadas ao consenso, no que ao final o consenso é simplemente un fetiche. É un fetiche, porque non é para aplicar aqueles consensos formais dos que nos dotamos. E que ás veces parece que é a normalización español, que dicía Pilar, non se debe atacar el gallego, seamos buenos, pero claro, o problema é que eses consensos o que temos que conseguir que se apliquen. Temos que conseguir que realmente haxa pasos reais, sociais, senón do contrario é puro testemunhalismo inútil, puro fetichismo, no peor sentido da palabra, que non serve para nada, mas que a lingua fique como un adobío inútil ou como un ornamento pouco máis que decorativo. Ese discurso tamén que parece guiado por un supereu que non está de acordo co que nos interesa o noso gozo máis vital, ou como proxecto colectivo, non falo en termos individuais, iso de que o BNG politiza a lingua. O BNG politiza a lingua, vémolo xe mesmo na prensa, como salientan da presentación da manifestación do próximo 18 de outubro, na cal temos que estar todas e todos e movernos, porque desde logo, con certeza, os próximos meses van ser cruciais para o futuro do noso idioma, e como salientaban a maioría dos medios de comunicación unha chamada que tamén se fixo na conferencia de imprensa, pero que dentro de outros moitos aspectos que se poderían salientar, a que tamén o Partido Socialista e as outras formacións sindicais non nacionalistas como Comisión e UGT, que agora mesmo non están dentro da plataforma Queremos Galego, que participen nesta plataforma. Pero vemos tamén como hai moitas veces discursos como se fósemos nós os que pechásemos a porta. Mire que están petando nunha porta aberta. Aquí o que queremos, evidentemente, é que haxa máis xente participando, máis organizacións de máis diferente tipo, defendendo a nosa lingua, sexa desde unha perspectiva, ainda que eso sean en ocasións de testemunho, e tamén na práctica.
Agora ben, eu tamén quero dicir, a mí xa me gustaría que o BNG politizase moito máis a lingua. Porque sendo certo que das tres formacións políticas con representación parlamentaria, con forza social, o BNG é a que máis defende a nosa lingua, que ten no seu frontispicio desde o momento da súa fundación a defensa do noso idioma, tamén é certo, e penso que é algo que podemos compartir todas e todos, que nos gustaría, que desexaríamos que fose aínda moito máis esa defensa, máis alá do que é retórica, senón no que é no día a día e na capacidade das institucións para transformar a realidade, con todas as limitacións que xa sabemos que temos. Non podemos, con certeza, agardar a chegada de ningún Don Sebastián, se queremos que nos veña a salvar, de ningún Mesías, de ningún Merlo Branco que chegue de súpeto para remediar a situación. Eu penso que hai unha frase que é moi importante que teñamos presente, que é que o que nós non fagamos, ninguén o vai facer por nós. E facer significa actuar no día a día, actuar na realidade. Eu, nese sentido, finalizo xa cunha reflexión coa importancia de non caermos no testemuñalismo moitas veces fetichista, que fala simplemente do consenso polo consenso. Xa pola mañá debatemos abondo sobre o perigo que había moitas veces disto de dicir que hai que renovar o discurso como forma de postergar realmente a aplicación na realidade das propostas que facemos. A min, eu xa preferiría que máis que renovar que se aplicase o discurso en boa parte, non? Porque a mí estamos renovando algo que nin tan sequera se está aplicando ali onde temos capacidade para que se aplique. Que aproveitemos as ferramentas coas que nos dotamos e que conseguimos dotarnos colectivamente, porque tamén diso temos que estar orgullosos, non? Porque hai ferramentas colectivas da que nos dotamos e que moitas veces que conseguimos nos últimos 30 anos construir case desde a nada, e que ergamos a cabeza, que non consideremos que temos ningún tipo de culpa, nin que caemos en ningún tipo de erro por defendermos o noso idioma. Mesmo no caso de que algún día cheguemos a ser unha minoría lingüística en Galiza, as minorías tamén teñen dereitos. Temos que defender o mesmo dereito individual e colectivo, e temos que defendelo con orgullo, sen queimarnos, procurando certo sentido de humor que nos faga permitir manter a firmeza, pero manténdonos na batalla. De nós depende. Moitas grazas.